Aprende a distinguir entre gran, grau e grado. Temos aquí tres palabriñas que se parecen moito pero que teñen significados diferentes. Vou ir ao gran. O gran é a semente, pero tamén as pequenas partes redondas dunha cousa, uns grans de area, ou as ronchas que che saen na cara. Teño a cara chea de grans, ou a forma abreviada de dicir grande. Hoxe é un gran día, así que podes ter unha gran cantidade de grans. É unha cousiña, o seu diminutivo é granciño. Vou poñer o meu granciño de area. Grau é algo máis técnico, ten que ver cos rangos, cas escalas e ata cos títulos académicos. Presentaba queimaduras de primeiro grau. A auga ferve aos 100 graus. Non sei facer ecuacións de segundo grau. Non se admiten parentes de terceiro grau. E o diminutivo é graiños. E finalmente, grado con D úsase sobre todo para expresar se faz algo a gusto ou a desgusto. Fíxolle o favor de bo grado. De mal grado non se fan ben as cousas. Apuntamento lusófono. Simplificando, en portugués o noso gran dise graun, o noso grau dise grau e o noso grado dise grado. Dígocho eu.